Pérez Barral, que chamo por primeira vez ao orde. Así de tenso, con chamadas á orde por parte do alcalde a varios edís da oposición. Claro que lo cierro porque yo non me echo atrás con falsedades. de las mismas que dicen ustedes. Entre cruces de acusacións, remataba o pleno de onte. Ían alá preto de 2 horas de tenso debate. O Partido Popular, co apoio do Partido Socialista, conseguía aprobar inicialmente o orzamento municipal para este ano 2021, que ascende a uns 36,4 millóns de euros, despois de que decaese a emenda á totalidade dos presupostos presentada polo BNG. Os 3 grupos que se opuxeron a esta aprobación, PBBI, Suma Ribeira e Bloque Nacionalista Galego, coincidiron basicamente nos seus argumentos. Votaronlle en cara ao equipo de goberno a tardanza en presentar este orzamento, con apenas 3 meses para poder executalos, pero tamén a falla de diálogo e consenso. Logo de levar, creemos que sobre os plazos que preceptivamente se acordan 9 meses de retraso, bueno, entraron presas ao equipo de goberno, entraronlle presas ao alcalde, e se nos dá unha semana para estudar ou tomar unha decisión. Como dixen antes, a todos agás o PSOE. E o certo é que estes orzamentos volven ser os da soberbia e da prepotencia dun alcalde que exclúe os grupos da corporación, pero non só os grupos da corporación, senón tamén a todas as entidades sociais, culturais, deportivas e económicas do Concello. Tamén houbo críticas para o Partido Socialista, o que acusaron de asinar co PP un acordo de goberno para o que resta de legislatura. Estamos sorprendidos con encontrar a este Partido Socialista de Ribeira. Non sei se é que estes acordos e estas decisións a este o apoio ao orzamento se é unha decisión destes 2 concelleiros que están aquí sentados ou se foi unha decisión de firmar ese protocolo de actuación ano 2021-2023 xunto co señor Ruiz, co goberno do señor Ruiz Rivas, se ese acordo foi consensuado cas súas bases do partido. O histórico, realmente, neste orzamento é o beneplácito do PSOE a unhas contas feitas polo PP e a medida do PP. E de que vale, señor Vilas, aprobar unhas contas que despois non se van a executar? Porque hai anos que o Partido Popular leva incluindo diversas obras en orzamentos sucesivos e non se fan. Cuando oigo hablar de diálogo y de concordia, parece ser que solamente vale el que tengan otros partidos, el nuestro no. Porque si nosotros hablamos, dialogamos y llegamos a un acuerdo, entonces que nos estamos vendiendo y que nos estamos llegando a un acuerdo de gobierno. Bueno, vamos a ser un pouco serios, joder. O BNG seguiu insistindo no diálogo, aínda que para o alcalde este chegaba xa tarde para estes presupostos. Non é unha man tendida, é simplemente un fuxir pa diante unha cortina de fume. Pero eu si lle dou a man tendida. Se queren empezar a falar os presupostos do ano 22, empezamos. Empezamos ahora mismo xa a preparar os presupostos do 22, porque estes parece que non van a ter a forza suficiente como cuarto partido para boicotealos.